Pois esta veciña dicíame, era unha muller así, que non tiña home, nin fillos, unha tristeza. E mirábame así como dicindo, como a ti, pero sin decirmo claramente. Esta era unha señora que se chamaba María, e María cumpliu 99 anos, que non está nada mal. E cando María cumpliu 99 anos, chegaron os fillos a visitala. E ela pensou, ai, que raro, porque había moito tempo que os fillos non ian visitala. E máis estañou cando os fillos lle dixeron, mira mamá, imos quedar contigo porque 99 son moitos anos para que non esteas soa. Ai, que raro, pensou ela, porque non se sentía soa en absoluto. Berro Bambán presenta Mulleres que viven soas. Marta é a construción dun fogar. En realidad esta é a segunda vez que vivo soa. Vivín soa como hai 10 anos e algo e levo vindo soa agora dous e algo tamén. Nas dúas, o inicio foi como moi complicado e despois vas convertindo todo na túa sensación de fogar, non? E eu, a primeira vez, pensei que eso non se podía conseguir sin máis persoas e costoume. Pero nesta segunda vez xa sabía que sí se podía, que dependía máis de ti, do que querías facer e que tamén tiñas máis liberdade para construir a túa propia sensación de fogar, que para cada persoa é diferente, non? Hai xente que lle gusta moito barullo, outra que necesita como calma, pois que a túa casa estea completamente separada do mundo, hai xente que tenga unha casa que ten unha extensión do mundo. A min gustame que ao pechar a porta este sexa o meu espazo. E nese sentido aí sí que o souben construir, non? Gustaríame poder contar isto, non? A idea de que non é un anuncio de Ikea tampouco, de la República Independiente de tu casa, ni nada, non? Pero que ao final a sensación de fogar, que no fondo é de protección e de seguridade, a podes construir de moitas maneiras, non? Eu, bueno, por unhas circunstancias persoais, digamos que foi como se metafóricamente houbera un incendio e eu perdera todas as miñas cousas, un pouco en plan novela de Las Bronte, non? Si de repente un incendio te arrasa a mansión e ti tes que buscar tal. Entón, eu son unha persoa de ter moi poucas cousas e nas miñas vidas anteriores tiña moitas, tiña demais, incluso me estorbaban. E nesta casa, desde o primeiro momento, para min o centro foi construíla arredor de poucos obxetos e de obxetos como que para min foran superimportantes. Entón, no salón, por exemplo, en vez de todo o mundo pensaría que compraches de primeiro, e aparte todo o mundo me decía, pero compra un sofá. Eu non, o primeiro que comprei foi unha estampa xaponesa, que é unha escena de evento, e para min ese foi o primeiro que comprei e para min presidiu o salón. E despois a alfombra. E eu leo moito na alfombra, leo moito no chan. Entón, para min, por exemplo, o sofá despois foi accesorio, era algo para as visitas. Fui construindo todos os espazos arredor de obxetos moi pequenos, non tanto de tamaño como da súa utilidade. Miña nai, cando viñen para esta casa, decíame, pero cómprate unha tele, que fai moita compañía. E porque, a ver, eu non teño ese problema, non é unha cuestión de compañía. Todos aqueles obxetos que todo o mundo che decía, pero isto vai che axudar a estar mellor, para min non eran necesarios. E sigo sen eles 2 anos despois e non teño tentación de comprarme unha tele para ver que? Os Óscars, o fútbol, non sei, é dicir, as pelis teño un proxector, vexo cando quero ver algo, fago ese esforzo de sacalo, de montalo, de tal, é dicir, daslle valor tamén a tal, e despois o resto, pois eso, cousas imprescindibles, pero bonitas, que eu diga, Dios, que bonito. E algunha cousa fea tamén que dis, Dios, é tan fea que... porque o quiche tamén nos gusta. Vivimos, supostamente, estatísticamente, cada vez vive máis xente soa.
en xente maior, non? Que se ve obrigada, pois, porque enviúva, porque desaparece un pouco o seu entorno, non? E eu penso que hai como unha especie de... E despois hai moitas noticias que ás veces son como moi clickbait, non? De vivir solo acorta la vida. Había un en El País e eu, Dios, que miedo, non? E decía, no, eu creo que somos unha sociedade moi pouco preparada para ter os seus espazos de soidade, non? E saber tamén socializar, quero dicir, porque eu paso moitas horas do día con xente, gústame moito estar con xente, teño a miña familia, os meus amigos, a miña parella, é dicir, teño xente, pero necesito tamén ese espazo meu, ese tempo para min, non? E non considero que sexa egoísta, non? Algúna vez oín algún relato, non? De xente que di, bueno, eu é que prefiro ter 400 amigos malos que 3 bons. Eu prefiro ter 3 amigos bons cos que cando estea estou. E non se trata de aprender a estar só ou soa, en plan este mito que temos dos países nórdicos, non? Non, trátase de aprender a escoitarse, de construir as cousas desde unha mesma. Pero a min, por circunstancias vitais, foi tamén un exercicio de aprendizaxe moi bonito.